temporada 24-25 a nivel deportivo foi tranquila, non tuvemos aí o algarabío de ir a finales como ano pasado, Copa de Deputación, infantiles, campeonatos de liga, pero bueno, son generacións que van saindo, van progresando, eso é o de menos. Eso é unha escola deportiva, sí que houve equipos, como algún alevín por aí que quedaron de primeiros da súa liga, que eran grupos menores, categorías menores, como a segunda futsal, pero nada despreciable, e despois, a nivel de cifras, foi éxito de cifras de inscricións, anduvemos en torno aos 150 nenos e nenas, de iniciación ata cadetes, creo que é unha cifra a coidar, a respetar e tratar de incrementala ou mantela, tamén hai que estar cos pés no chan. Básicamente, pues bueno, a nivel social, pues bueno, creemos que la marca del deporte tiene que estar presente en todas las provincias de la comunidad y básicamente, pues bueno, sí es cierto que en Orense, conjunto con el otro campus que hacemos en la ciudad de Orense, pues son los campus que tenemos, entonces bueno, que no queremos que perder esa parte de que el deporte también esté en esta provincia. Y bueno, con la relación tanto con el concello como con las escuelas creo que es ideal para tanto el club como la fundación poder seguir haciendo ese deportivismo por toda Galicia. Entonces nosotros lo que buscamos es que los niños y niñas que entre 6 y 14 años que les guste el fútbol, que quieran seguir aprendiendo con nuestros entrenadores, nuestra metodología de la cantera que trabajamos con nuestros niños y niñas, pues que vengan a probar, a disfrutar, siempre con un carácter lúdico también, es una actividad que nosotros no ponemos nivel, es decir, está abierta a todo el mundo. Y animamos a todos esos niños y niñas que quieran dar un pasito más en su formación futbolística, pues a entrenar con nosotros. As obras do campo de fútbol, a verdade é que as noticias son moi boas, as novas son moi boas, conqueriuse, bueno, xa anos pasados, pois eses vestuarios prefabricados, mas este ano, con unha pequena aportación municipal, fixemos unha caseta para o material dos nenos, únicamente para os materiais dos nenos, despois de varias negociacións, tanto na Diputación como na Xunta de Galicia, conquiríronse 250.000 euros para o cambio do césped do campo do Outeiro Grande, unha obra importante, unha obra, é o césped máis bello que debe quedar en toda a provincia, sí, entón, bueno, sí que o proxecto está presentado, o proxecto está aprobado, de feito o proxecto son 241.000 euros, na Diputación me dixeron, bueno, que o restante os gastara igual, porque son dúas subvencións nominativas, que entre as dúas suben 250.000, andaríamos aí nun 8.000 euros a maiores, máis algo que, bueno, unha vez saca a licitación as empresas, pois algo que nos podan mellorar. Na miña idea estaba a facer unha pista de 100 metros para entrenar, de 100 metros de cemento marcada e tal, tipo pista de atletismo, xo veremos, eso será sobre a marcha. E si, o venres chegounos outra boa nova, que é o cambio de iluminación toda do campo de fútbol, 48.000 euros que nos ven de conceder este venres pasado a Xunta de Galicia, co cual ímonos a unha inversión de 300.000 euros no campo de Maside, que se van a executar tan pronto remate o Depor Campus.